Señorías, pareceme oportuno facer este apunte. Os datos macroeconómicos, os indicadores nacionais e internacionais do Producto Interior Bruto, a prima de risco, o aumento das exportacións, miden o inicio da recuperación económica. Pero, ainda que a crise que vimos arrastrando comenza nesos datos a ser cousa do pasado, hai persoas para as que a recuperación ainda non chegou. Esas persoas que viron como a súa calidade de vida diminuía, por mor da crise son as prioridades da Xunta de Galicia nestes orzamentos que hoxe presento ante esta Cámara. Un compromiso que non quedan as palabras, senón que se ten que constatar, como todos os compromisos, tamén en cifras. E para iso é esta comparecencia, para falar das cifras dos orzamentos. Os orzamentos do 2016 marcan o inicio dunha nova etapa. Por que? Porque por primeira vez, tras seis anos, Estos orzamentos crecen nun 4%. O rigor que dentro o ano 2009 nos conduciu a recuperación das contas autonómicas permite que hoxe teñamos unha maior marcha orzamentaria que ímos a aproveitar, que ímos a aproveitar para dar un novo impulso social. Así o orzamento da nova Consellería de Política Social para o ano 2016 ascende a 618 millóns de euros crece pois un 12,6% con respecto a do ano 2015. Este reforzo orzamentario, este reforzo social, significa fundamentalmente máis cifras, pero sobre todo significa máis recursos, máis recursos para apoiar as familias e os que máis o precisan.